A Xunta de Galicia, a través da Secretaría Xeral de Modernización e Innovación Tecnolóxica, en colaboración coa Consellería de Traballo e Benestar, puxeron en marcha o Centro Demostrador TIC. O CDTIC é un espazo no que as empresas TIC poden achegar os seus produtos, servizos e capacidades a aquelas empresas que demanden solucións tecnolóxicas para o seu sector. Calquera empresa galega que provea solucións tecnolóxicas pode facer unha reserva das instalacións completamente de balde para poder amosar os seus produtos aos posibles demandantes ou futuros usuarios da súa tecnoloxía. Desta forma buscamos que sexa un punto de encontro entre provedores e posibles demandantes de tecnoloxía. Ubicado en Santiago de Compostela, o Centro Demostrador TIC conta con 3 salas dotadas con instalacións e equipos punteiros, unha sala de formación, outra de demostracións e outra de realidade virtual. Nos últimos 5 meses, un total de 17 empresas presentaron os seus produtos nestas instalacións.